O PP gañaría as eleccións do vindeiro 12 de xullo e o BNG podería quedar segundo por diante do PSDG, segundo o barómetro do CIS. Case un 35% dos enquisados recoñecen que teñen pensado votar os populares e case un 15% os nacionalistas. Os socialistas perderían a segunda posición cun 14% dos apoios. O Bloque toma con cautela estes datos. As enquisas hai que tomadas con moita cautela, pero sí que marcan certas tendencias, non en xeral. Se coñecemos os datos de todos os inquéritos, hai unhas tendencias de fondo que se repiten, non? Entón, iso é o que nos interesa a nós. Esas tendencias son que o BNG ten un crecemento imparable, que Ana Pontón é a figura que encarna esa esperanza dun país novo. Luís Barao, cabeza de lista por Pontevedra, mantivo esta mañá un encontro informal co equipo de campaña. Recoñece o desafío que supón para o Bloque o 12 de xullo, pero advirte que van a por todas. O que queremos a partir de hoxe é intensificar aínda máis, acelerar aínda máis a campaña e facelo ademais porque pensamos que se pode dar un resultado histórico, un resultado que permita derrotar dunha vez ao mesmo tempo a dereita e o centralismo e situar o BNG ao frente do país. O alcalde de Pontevedra compartiu café co equipo do Bloque. Miguel Anxo Fernández Lores entende que a chegada á xunta de Ana Pontón daría á cidade o impulso definitivo logo de 20 anos de transformación. Fomos capaces de facer todo eso sin demasiados ou prácticamente ningún apoio de outras institucións, e se temos unha institución como a Xunta de Galicia que vai da man dun goberno que quere transformar as cousas, eso facilitaría moito e daríamos un salto adiante importante. Os nacionalistas marcan como prioridades para Pontevedra o saneamento da ría e a súa rexeneración, a dotación de novas infraestruturas básicas e a recuperación da sanidade pública.